Grazas, señora presidenta, deputados e deputadas, señora conselleira. Fronte á pomposa presentación que fixo no seu momento destes orzamentos o señor Feijóo, estes non son os orzamentos da consolidación do xiro económico, nin da recuperación económica e social. Son uns orzamentos continuistas. E a consecuencia do seu continuismo é aprofundar e prolongar o desastre económico e social no que está sumido o noso país. O seu dogmatismo lévalle a insistir nunha estrategia errada para facer fronte á crise económica, nunha estrategia, ademais, ruinosa para Galiza. Naquela pomposa presentación, o señor Feijóo manifestou literalmente que o rigor e a estabilidade nos permitiron chegar até aquí. E eu pregúntolle, señora conselleira, señores do Goberno, ata onde? Ata unha Galiza con 250.000 de parados, con 650.000 persoas en situación de exclusión social ou en risco de exclusión social. Unha Galiza que vai camiño de ser un deserto económico e poboacional, que lidera a caída da produción industrial no Estado español. Porque esa é a realidade, señora conselleira. Por moito que vostede se empeñe en sustituir a realidade pola propaganda. En primeiro lugar, estes orzamentos baséanse nunhas previsións ficticias. As súas estimacións, señora conselleira, non son cribles. Están rotundamente desmentidas pola realidade. A Roda, aquel famoso grupo, na súa foliada do Celta cantaba «Sempre andas dicindo pro ano que ven». E vostedes fan igual, anuncian a boa nova para o ano 2015, ou estimar un medre nestes orzamentos do 2% do Produto Interior Bruto. Equiparan as previsións de medre da nosa economía ás previsións máis optimistas para o conxunto do Estado español. E iso, pese a que a Unión Europea acaba de rebaixar do 2 ao 1,7% a previsión para o conxunto do Estado español. Pero a realidade, por desgraza, é outra. A realidade é que a Xunta tivo que modificar á baixa as previsións de crecemento para o presente exercicio 2014, situándoas por baixo da media estatal. E este mesmo mes coñecimos que o índice de produción industrial en Galiza leva xa 6 meses en negativo, cun descenso medio no último ano do 4,4%, frente ao medre do 1,6% no conxunto do Estado. E as razóns deste descenso son a caída das exportacións e, cito textualmente, unha demanda do consumo contraída e incapaz de absorber a produción, tal e como amosan os bens de consumo duradeiro. En definitiva, a caída das exportacións non é compensada polo incremento da demanda interna. A constatación do fracaso da súa estrategia, do fracaso da estrategia do Partido Popular na Galiza e no Estado. Vostedes fiaron a recuperación da economía a devaluación interna para así favorecer as exportacións. Intentaron buscar a competitividade en producir máis barato a costa de rebaixar salarios. Unha estrategia ademais incompatível co cambio de modelo productivo e coa aportación de coñecemento e valor engadido á nosa economía. Pero, ademais, unha estrategia ruinosa para Galiza, señora conselleira, por 2 motivos. O primeiro, xa tiñamos os salarios máis baixos e esta política incrementou de xeito brutal as desigualdades a costa de empobrecer a maioría social. Mire, cun 250.000 de parados, das persoas que teñen traballo, o 45% non chega a mileurista no noso país e case 300.000 cobran por baixo do salario mínimo. Pero, ademais, esta estrategia é tamén ruinosa para Galiza porque o noso tecido económico está baseado en pemes e microempresas, moito máis dependentes do mercado interno que do mercado exterior. Pemes e microempresas que necesitan que se reactive o consumo, que a xente, en definitiva, teña poder de compra. E agora que está a acontecer, señora conselleira? Que a contracción da economía en Europa e nos países emerxentes fai
que as exportacións empecen a diminuir. E esta caída non é compensada polo incremento da demanda porque as súas políticas de recortes encargáronse de afundila. Vostedes parecen ignorar esta situación cando fundamentan as previsións de crecemento para 2015 nun incremento do 6,6% das exportacións, unha previsión desmedidamente optimista tendo en conta o contexto. En cambio, só estiman un incremento do 1,5% na formación bruta de capital e un incremento inferior ao 1,5% no gasto público e privado. En definitiva, siguen fiando a recuperación ao medre das exportacións mentres non fan nada para reactivar a demanda. Vostedes pronostican tamén un descenso do 1,6 puntos na taxa de paro. Ogallá acerten, e digo en serio, sobre todo tendo en conta que desde que vostedes gobernan o paro se incrementou en Galiza en case 100.000 persoas. Mais ao mesmo tempo prevén unha reducción da poboación activa do 1% nun país que xa ten unha das taxas de actividade máis baixas non só do Estado, senón do conxunto de Europa. Señora conselleira, mal que nos pese, vivimos baixo a ameaza dunha terceira recesión. E como se lle dixen en comisión, a culpa non é do cha-cha-cha. Non se escuden en que o problema está localizado noutros países, porque vostedes aceitaron a estrategia suicida para Galiza imposta pola señora Merkel e o señor Rajoy. E vostedes siguen apelando ao presunto rigor á hora de falar das súas políticas orzamentarias cando o seu presunto rigor está provocando, como xa lle teño dito, o rigor mortis para o noso país. Mire, estes días chamoume a atención unha noticia. Permítame que a lea textualmente. La Comisión Europea revisó a la baja sus previsiones de crecimiento para la eurozona. Las previsiones también sientan las bases para que la Comisión valore los presupuestos nacionales referidos a los Estados para 2015. Aunque el crecimiento más lento de lo esperado puede significar que algunos países logren más tiempo para reducir su déficit, también podrían apoyar la demanda de nuevos recortes en algunos países. É dicir, a Unión Europea só se lle ocurre propoñer, ante o freazo das expectativas de recuperación, máis recortes e un sucedáneo de plan de estímulo, porque non merece outro nome que un auténtico sucedáneo como que estes días está ideando o señor Juncker. Loucura é repetir unha e outra vez o mesmo esperando resultados diferentes. De novo, señora conselleira, venme a memoria a frase de Einstein, pero non é tolura o que se oculta tras as súas posicións. O que se oculta é o uso da crise como coartada para seguir desmantelando os servizos públicos e así abrir novos nichos de negocio aos depredadores privados, e ocúltase tamén o uso da crise como coartada para que unha minoría siga acumulando riqueza a nosa costa. A costa do empobrecemento da maioría social, pero a costa tamén do noso empobrecemento como nación, do noso empobrecemento como país. Porque se estas políticas son total e absolutamente contraindicadas para Europa, son non moito máis nun país cunha economía atrasada e dependente como Galiza, señora conselleira. Porque, precisamente por ese motivo, Galiza está moito máis necesitada do investimento público como elemento tractor do seu desenvolvemento. En ese sentido, é falso que estes orzamentos contemplen máis capacidade real de gasto, por primeira vez desde 2009, en contra do que vostedes afirman para vender a idea de que se inicia un novo ciclo económico. O gasto medra en 45 millóns de euros correntes, é certo, pero é que só a colaboración público-privada vai implicar pagos de máis de 56 millóns de euros. Pero o máis significativo é que se medimos o gasto en euros constantes, imputando o IPC, hai un novo descenso no gasto. A suba do IPC prevista para o 2015 é do 0,8%.
por riba do incremento de gasto do 0,5 contemplado nestes orzamentos. Ademais, o medre no capítulo de investimentos non compensa o descenso en transferencias de capital, que tamén son investimento. Pero, por si todo isto fose pouco, resulta que onde máis medra o orzamento é en vicepresidencia, 34 millóns máis, debido fundamentalmente a un incremento de nada máis e nada menos que do 182,2% en administración local. Vostede aclarou na súa comparecencia en comisión o porqué. En anos pasados esperábase e xerábase crédito con cargos e ingresos procedentes do Fondo de Compensación Ambiental e, en cambio, agora orzaméntase desde o principio. Noutras palabras, antes non se incluía no proxecto e despois aprobábase unha modificación de crédito e agora xa se inclúe desde o principio no proxecto de orzamentos. Pero isto non significa máis gasto, señora conselleira. Nestes orzamentos non hai ningún deseño para desenvolver os nosos sectores económicos estratégicos nin mudaron o tecido produtivo. Non hai, en definitiva, ningún deseño para xerar emprego no noso país. Co sector industrial en derrubo recortan as partidas destinadas a desenvolvemento empresarial nun 7,3%, pero é que dende 2009, señora conselleira, o recorte acumulado prácticamente chega xa ao 50%, un 49,62%. Coas empresas galegas asfixiadas pola falla de financiación, estes orzamentos consolidan o IGAPE como unha ferramenta total e absolutamente inútil. E por moito que o presidente se encha a boca falando de innovación, as dotacións para I+D+I permanecen estancadas. E iso, pese a que dende 2009 o recorte acumulado é do 14,89%. Alemaña destina o 2,8% do seu PIB a I+D. O Estado español o 1,3%. Galiza o 0,87% e as universidades só o 0,67%. E así é como pensan conseguir o cambio de modelo productivo. Co comercio galego nunha situación límite, con perto de 17.000 locais pechados nos últimos 4 anos e 43.000 empregos perdidos, recortan en comercio un 13,66%. Pero é que dende 2009 o recorte acumulado é xa do 61,94%. Co campo galego, camiño da desertización, e con a pesca, camiño do desguace, a consellería que sofre máis recortes é a Consellería de Medio Rural e do Mar, por moito que vostedes o atribúan a razóns conxunturais ás que logo me referirei. Pero sabe, dende 2009, a canto ascende o recorte en actuacións e valorización do medio rural? A un 24,35%. E en dinamización económica do medio rural? A un 24,50%. É significativo que nos orzamentos de 2015 os programas que sofren máis recortes son os que teñen precisamente por obxecto a mellora da formación, a investigación, a innovación e a transferencia de coñecemento ao sector produtor. Vostedes sitúan ao borde de extinción precisamente aqueles programas que poden contribuir a darlle maior valor engadido ás nosas producións. Por non falar do recorte en pesca, señora conselleira. Xustifican o recorte polo retraso na aprobación dos regulamentos dos fondos europeos de pesca. Pero puideron presionar para que non se producise ese retraso, porque é inaudito que no debate dos orzamentos na práctica non podamos debatir os orzamentos de pesca, un sector estratégico para Galiza, porque aínda estamos á espera das decisións comunitarias. E, mentres tanto, a Xunta fica sen apenas marxe de maniobra, insisto, para actuar nun sector que para Galiza é estratégico. Nestes orzamentos, por tanto, non hai ningún deseño estratégico para desenvolver a nosa economía e xerar emprego. E, ademais, é rotundamente falso, señora conselleira, que prioricen o gasto social. Vostedes siguen afirmando que o gasto social representa o 80% do gasto total. Como xa lle teño dito,
hai pequenas mentiras, grandes mentiras, e logo están as estatísticas. Porque, primeiro, falan de porcentaxe, non de cifras absolutas. Segundo, establecen a porcentaxe considerando só o gasto non financiero, non o conxunto do orzamento consolidado. Pero, ademais, pretenden que ignoremos que grande parte do gasto social é gasto comprometido, gasto regrado, no que o Goberno apenas ten marxe para actuar. E poño un exemplo. Vostedes salientan como un indicador do compromiso social do seu Goberno que se dupliquen os recursos para a Risga a respeito de hai 6 anos. Pero mire, señora conselleira, o problema é que o incremento dos recursos para a Risga o que realmente é un indicador da situación de emerxencia social que vive o noso país, con cada vez máis persoas en situación de pobreza e de exclusión social, froito das súas políticas. Pero se analizamos en detalle os orzamentos, veremos que non se prioriza o gasto social. As consellerías que soportan o gasto social ven reducido ou congelado o seu orzamento, consolidando os grandes recortes dos últimos anos. Porque dende 2009 o recorte en sanidade é nada máis e nada menos que do 9,51%. En educación do 14,82%. Por non falar do recorte do 54,13% en promoción de emprego ou do 80,38% en vivenda. Por moito que nestes orzamentos se incrementen lixeiramente estas partidas. Sí, señorías, escoitaron ben, pese a que dende 2009 a destrución de emprego acadou cifras históricas e pese a que neste período moita xente quedou sen morada polo vergoñento drama social dos desafiuzamentos, en promoción de emprego o recorte acumulado dende 2009 é do 54,13% e en vivenda do 80,38%. Vostedes liquidaron total e absolutamente as políticas de vivenda, como liquidaron tamén as políticas de cooperación ao desenvolvemento. Señora conselleira, estes orzamentos non priorizan o gasto social, priorizan, iso sí, priorizan a liquidación da nosa cultura e do noso idioma nacional. Esas son as súas prioridades. En cultura, o recorte é do 5,43%, pero é que dende 2009 o recorte acumulado en cultura é xa do 59,7%. Agora, cartos para a Fundación Camilo José Cela que non falten. Asínanlle vostedes prácticamente os mesmos recursos que o Museo do Pobo Galego, pese ás acusacións de fraude e os continuos escándalos que salpican a esa fundación. E en normalización lingüística, o recorte é do 4,8%, pero é que dende 2009 o recorte acumulado supera xa o 69%. Por se houbese poucas dúbidas da política de liquidación da nosa lingua e cultura na que está empeñado o mal chamado Goberno galego. Agora, iso sí, por moito que se enchan a boca falando de austeridade, nestes orzamentos os gastos en altos cargos e delegados increméntanse nun 1,5%. Por riba do incremento medio contemplado neste proxecto de orzamentos. E os gastos en persoal eventual de gabinete medran un 2,2%, moi por riba do incremento medio contemplado neste proxecto. Todo un exemplo, por tanto, de como entende a austeridade o goberno do señor Feijóo. Menos deputados eleitos polo pobo, porque sei que representan moito gasto, mas iso sí, máis cartos para os cargos de libre designación designados por el. Todo un exemplo de como entende a austeridade o goberno Feijóo. Pero, ademais, señora conselleira, estes orzamentos consagran un reparto inxusto do esforzo fiscal. E son, ademais, os orzamentos dun goberno galego total e absolutamente sumiso co goberno central. Como manifestamos
no debate da lei de acompañamento, as reformas tributarias que propoñen non están orientadas a mellorar a equidade e progresividade do sistema fiscal. Son só un feixe inconexo de medidas electoralistas de corto alcance, unha batería de deducións sen unha estrategia definida, sen estar realmente incardinadas en políticas que realmente loiten contra a queda demográfica na que está sumido o noso país, impulsen a creación de emprego, potencien a efectividade do dereito á vivenda ou desenvolvan outras políticas sectoriais. En cambio, non se contempla ningunha medida para, dentro das limitadas competencias do Goberno galego, configurar un sistema fiscal máis xusto. Permítame, dado que gosta tanto da comparativa con outras comunidades autónomas, que lea unha noticia de prensa destes días comentando os dados que ven de publicar o Instituto Nacional de Estatística. Leo: os galegos cunha banda salarial de entre 14.000 e 80.000 euros brutos anuais pagarán máis de IRPF que a media, mentres que os que gañen entre 90.000 e 2 millóns liquidarán menos cantidade. E os afortunados que se embolsen un salario anual de 2 millóns de euros brutos e que residan en Galiza pagarán tamén menos na declaración da renda que na media das comunidades autónomas. Noticia de prensa aparecida estes días. E, en cambio, non hai unha soa medida que reforce a progresividade e a equidade do sistema fiscal para atender a súa función redistributiva, para redistribuir de xeito máis xusto a riqueza existente e loitar contra as escandalosas desigualdades. Vostedes podían reformar o IRPF, incrementando a tributación das rendas superiores aos 100.000 euros. Podían incrementar a tributación das grandes fortunas no imposto do patrimonio. Podían crear tamén un imposto sobre os depósitos bancarios ou un imposto que grave o impacto económico, social e ambiental que provocan as grandes superficies comerciais. Pero prefiren seguir recortando en vez de actuar sobre os ingresos e prefiren darlle preponderancia aos impostos indirectos, eses que non distinguen en función da renda do contribuinte. Mire, señora conselleira, e dado que falei do imposto sobre os depósitos bancarios, vostede congratulouse na súa comparecencia en comisión de que Galiza vai a ingresar en 2015 17 millóns de euros por este concepto. Pero se esqueceu dunha cousa, señora conselleira. Esqueceuse dunha cousa. Esqueceuse de dicir que non foi precisamente grazas ao goberno galego que se opuxo a crear este imposto como outros propuñamos nesta Cámara. Foi grazas a outras comunidades autónomas, dado que lle gusta tanto a comparativa coas outras comunidades autónomas, foi grazas a outras comunidades autónomas que sí que estableceron este imposto e que pleitearon co goberno central ante a fraude de lei que intentaba cometer implantando un imposto estatal co tipo cero. Ademais, señora conselleira, o proxecto de orzamentos demostra tamén as limitacións e o esgotamento do actual sistema de financiamento autonómico. Un sistema que é unha auténtica lousa nas costas de Galiza. Mire, desta cuestión temos falado nesta Cámara en numerosas ocasións, pero permítame que aporte un dato. O Estado prevé en 2015 un incremento da recadación tributaria do 5,4%. En cambio, as transferencias a Galiza con cargo ao sistema de financiamento só medran un 3,9%, case 2 puntos menos. E, ademais, a achega realizada para 2015 con cargo ao sistema de financiamento sitúanos nun nivel semellante ao do ano 2006. E isto en termos correntes, sen ter en conta a inflación. E con estes dados vostedes siguen aceptando que o sistema non se revise. Un sistema que non asegura nin a nosa autonomía nin a nosa suficiencia financeira. Como aceptaron tamén
un reparto de obxectivos de déficit entre administracións claramente prexudiciais para as comunidades autónomas e aceptaron tamén a reforma fiscal do señor Montoro que, aparte do seu carácter manifestamente injusto, reducirá tamén as achegas do Estado ás comunidades autónomas. Mire, señora conselleira, vostede en comisión dixo que estaba de acordo en que o actual sistema é prexudicial para Galiza, pero dixo tamén, e cito textualmente, que non se podía revisar nun contexto no que non hai máis diñeiro disponíbel para as comunidades autónomas. E eu pregúntolle, en que quedamos? En que quedamos, señora conselleira? Non din que se iniciou a recuperación? O Estado non prevé un incremento da recuperación para o ano 2015. Entón, como pode afirmar que non se dá o contexto para que se aborde a revisión do sistema de financiamento autonómica? Por iso, estes orzamentos son tamén os orzamentos dun goberno galego total e absolutamente sumiso ao goberno central que declina de exercer as súas responsabilidades á hora de defender os intereses deste país, por moito que a súa sumisión condene a Galiza o atraso e a dependencia. Mire, señora conselleira, e con isto anticipo de que xa vou concluindo. O pasado 10 de novembro, o día seguinte desa grande lección de democracia e de dignidade nacional dada polo pobo catalán, o 10 de novembro, o señor Feijóo tivo a ousadía de acudir a Barcelona a intentar impartir cátedra. En Barcelona, en Cataluña, o señor Feijóo dixo que co actual sistema de financiamento hai 4 autonomías que gañaron. Segundo el, Madrid, Valencia, Cataluña e Baleares por esta orde. E engadiu que todas as demais perderon. E, en cambio, a Xunta dá por bo que o Goberno central incumpla a lei e non inicie o proceso para revisar o sistema de financiamento autonómico. Todo un exemplo da sumisión que caracteriza este simulacro de goberno galego que padece o noso país. Un goberno que dimite das súas responsabilidades á hora de defender os nosos intereses como país. Claro que o señor Feijóo tamén dixo en Cataluña cousas que, ao mellor para labrarse unha imaxe de persoa moderada frente á fasquía cada vez máis autoritaria e antidemocrática do goberno Rajoy, tamén dixo cousas que non acostuma decir aquí. Dixo que Galiza ten un idioma bello como o que máis e unha relación de máis de 11 séculos co norte de Portugal e incluso chegou a decir textualmente que Galiza ten elementos de nación sen Estado. Claro, o que se esqueceu de decir o señor Feijóo é que xa se está encargando el e o seu goberno en Galiza de liquidar ese idioma bello como o que máis e de liquidar todos os elementos de nación que ten o noso país. En resumo, señora conselleira, estes orzamentos baséanse nunhas previsións ficticias, unhas previsións que non son creíbles, total e absolutamente desmentidas pola realidade. Nestes orzamentos é falso que se contemple por primeira vez desde 2009 máis capacidade real de gasto. Nestes orzamentos non hai ningún deseño estratégico para o desenvolvemento económico de Galiza e a xeración de emprego. En contra do que vostedes afirman, son uns orzamentos antisociais. Son inxustos desde o punto de vista fiscal. E, ademais, son os orzamentos dun goberno galego dimisionario, dun goberno galego sumiso ao goberno central, uns orzamentos que siguen apostando por unha estrategia que leva o noso país, que leva a nosa nación á ruína. Por estas razóns, o Grupo Parlamentar do BNG solicita a súa devolución. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Jorquera.